Javier Mariño, Premio Nacional de Teatro Clásico Grecolatino, Belén Brandido, de Vista 4, Premio Nacional de Circo, Hitor Martínez, Premio Nacional de Artesanía, e Miriam Reyes, Premio Nacional de Poesía do 2025, benvidos todos. Nada, vimos falar un pouco deso, de que supón ser Premio Nacional. Entón, esa é a primeira pregunta que teño, que supuxo para vos acadar este Premio Nacional? Empezamos por ti, Javier, se te parece. Vale, bueno, eu non son, é a compañía, non? A compañía de Teatro Noite Bohemia, pero que, pois, a ver, verdadeiramente un pouco a combinación de o traballo de anos. Nos encima facemos teatro clásico, é un teatro, bueno, todas as vertentes teatrais, é un teatro bastante especializado, onde temos unha parte que troca directamente ca cultura antiga, da tradición grecolatina, que é casi a tradición de Occidente, unha adaptación, sobre todo, de ese tipo de montaxes a traelos ao século XXI. Facer ese traballo, sobre todo, facer ese tipo de montaxes para nós é complicado, sobre todo porque moitas veces un teatro que se sai a teatros grandes, como o Teatro Romano de Mérida, o Sagunto, o Itálica, esas adaptacións sempre ten que estar pensadas para ese tipo de teatros, para ese tipo de representacións. Entón, acadar ese premio para nós é un reconhecimento un pouquiño desa trayectoria de fai anos, de moitas xeracións. Somos unha compañía que nace no 2008 e a verdade é que unha grande delicia. Ademais, sobre todo, vendo que os demais compañías que se presentaron a ese concurso nacional, poder estar ali. Este ano tivemos sorte, a ver se outro ano será outra compañía, claro. Belén, que supuxo para Pista 4 gañar este Premio Nacional? Home, pois para Pista 4 supuxo o recoñecemento do oficio de 20 anos de compañía que facemos neste 2026 e tamén un recoñecemento ao circo galego, o circo que se fai aquí, o novo circo que se chamou nun momento dado, que é un circo contemporáneo, un circo sen animais, que hibrida con outras disciplinas e que, bueno, a verdade é unha ledicia que de repente a outros territorios das periferias, pois, e neste caso a Galicia, pois nos toque que nos den este galardón, que é un recoñecemento pois moi relevante. Aitor, que supón para gañar o Premio Nacional de Artesanía? Yo poco te puedo decir, porque todavía no hace una semana que lo recogí. Entonces, bueno, así, yo te hablaría más bien en el plano personal, emocional y familiar lo que ha supuesto esto, ¿no? Yo, en mi caso, fue una decisión muy difícil porque yo empecé con esto profesionalmente hace 4 años. Yo iba a hacer juguetes, para hacer juguetes empecé a tornear, me explotó la cabeza y el corazón y me tiré, estaba trabajando fijo como conserje, después de otras historias, ¿no? Pero bueno, tenía un trabajo cómodo y fijo. Quería estar más tiempo con mis hijas, sobre todo, porque al final se me iba la vida y, bueno, fue un poco motivado por ellas, ¿no? Entonces, tomas la decisión, es difícil, como es un poco como todos mis compañeros, o sea, no somos sectores en los que ingresamos mucho dinero, ni tenemos pagas fijas, ni tenemos... Claro, entonces, es una apuesta muy delicada, muy complicada, y en la que encima implicas a toda tu familia, en este caso a mis hijas. Y yo siempre me he sentido muy apoyado por ellas, pero yo les decía siempre, ya verás, con trabajo se consigue todo, ¿no sabes? Con trabajo, tener fe y trabajo, ¿no sabes? Y buscar vosotras algo que os guste y que os mueva por dentro el día de mañana. Entonces, ser finalista, ya había sido finalista alguna otra vez, pero fue una suerte y este año además les dije, os venís conmigo a Madrid y vaya o no vaya, estamos juntos, que es un premiazo, ¿no? Y bueno, entonces, recibir el premio en ese momento con ellas, se me tiraron encima. Yo no me quería, tampoco me importaba mucho, ¿no? Estaban esperando el premio, pero ya lo cogeré. Y entonces fue muy bonito a ese nivel, o sea, como fue sobre todo a nivel emocional, sentir un reconocimiento del sector. Claro, los trabajos que había allí eran muy buenos y dices, si estos son buenos y estoy yo, pues también debe ser así. Y luego que es como que de repente se serena un poco y se calma esa sensación en casa, porque sí que siento que se pueden abrir cosas después, ¿no? Como vosotros, o sea, te llaman, pues estos días estamos así, que si te llama alguien, te llama tal, la gente empieza a saber a qué te dedicas, que es importante. Entonces, yo te puedo hablar ahora mismo de eso y de que veo de que hay un reconocimiento que es muy necesario para nosotros. Y miren, ¿qué supone ganar el Premio Nacional de Poesía? Bueno, en primeira instancia, pois unha alegría moi grande, non? Un agradecemento polo que significa como recoñecemento dunha traxectoria, aínda que
que se supoñe que é un premio a libro, non é un premio a traxectoria, non? Pero de alguna maneira tamén está ali, sí, tamén está ali, porque xa son 25 anos, non? Publicando libros, entón tamén dices, bueno, pois moi contenta, pero, bueno, xa se verá. Polo de agora é todo felicidade, non? Bueno, este ano sodes varios os que gañastes o Premio Nacional. Levamos xa uns anos con moita presenza galega nos premios nacionais, entón outra das preguntas que tiña é por que pensades vos que agora están chegando todos estes recoñecementos a Galicia? Se te parece, empezamos por ti, Belén, non sei se tes algún tipo de teoría sobre isto. Non, o que penso é que en Galicia hai moito talento de sempre e bueno, quizáis porque xeográficamente estamos aquí nesta esquiniña, o mellor non se nos miraba pois adecuadamente, pero o talento leva décadas e bueno, está aquí e bueno, igual por iso penso que pode ser unha das causas e que quizáis agora nos miran de outro xeito ou poñen máis o foco en Galicia. O galla eso sirva para que, tamén igual porque estamos indo máis, pero para que tampouco se marche o talento fora de Galicia, sino que continúe aquí e que a ollada veña de fora para aquí. Ti que pensas, Javier? Por que hai tantos galegos últimamente nos premios nacionais? É curioso, porque esa pregunta que ti faz penso moitas veces, non? Porque mira a población de todo o país e digo, pues, Madrid son 5 millóns de persoas ali, Cataluña son un montón de persoas ali. E nós aquí somos 3 millóns aquí todos repartidos en Galicia e a verdade é que, por estadística, que número tan alto caen aquí, non? Hai unha frase de Xurxo Souto que gustame moito, que sempre que falo con él, sempre me dice Javi, medro talento. E creo que Galicia, a verdade é que non sei por qué, non podo dicir unha cousa, pero sí que exportamos moitísimo talento. Eu creo que, ao mellor, é un poquinho ca nosa resiliencia, esta que temos os galegos, que chovo non chovo, seguimos tirando palante, que o que queremos facer gustanos moito. O vexo non só en varios sectores, non? Pero no teatro, como estas compañías nosas que cada fin de semana imos por estas carreteiras, chove, neva e tal, e imos levando teatro a cada concello, que son 1000 concellos, que non sabes ni moi ben onde actúas o día seguinte. Creo que ese carácter fai que os que verdadeiramente nos dedicamos a eso, eu creo que casi todas as artes, non? Toda a cultura, dedicamos moito cariño. Eu creo que, como decía a miña nai, a cociña que sabe rica é a que dedicas, o que faz con cariño, non? Creo que por iso. Eu creo que os galegos, sobre todo, o vexo en moitas artes, non somos moito, pero verdadeiramente o produto que facemos, o traballo que se fai, sí que se fai con moito cariño. Ti que pensas, Aitor? Por que veñen tantos premios nacionais para Galicia? Yo soy vasco. Bueno, pero vives en Tomiño, ¿no? Te quiero decir, yo aquí soy vasco y ayer era el gallego, porque mi padre es gallego, ¿no? Entonces yo tengo igual una visión de esto comparándolo con aquello, ¿sabes? Y, a ver, yo me acuerdo que en Euskadi tengo visto en el periódico, se buscan encofradores gallegos. O sea, que para mí lo primero del gallego que es una persona súper trabajadora. O sea, aquí cuando algo va, o sea, la gente, si no sabes, o sea, a mí me recuerda mucho aquello. No sabes, y luego eso se le pone, aunque con esa retranca gallega, pero se hacen las cosas, ¿sabes? Y se llevan adelante. Y creo que, claro, que hay mucho talento en Galicia, mucho. Pero yo lo que sí que creo es que más que nos miren desde fuera, yo ahora me siento de aquí también, ¿no? Yo soy vasco, pero me siento parte de Galicia. Creo que no es el cómo nos miran los demás, sino cómo nos empezamos a ver nosotros mismos. Yo creo que siempre hemos estado como un poco faltos, a ver, cuidado, no me interpretes mal, ¿no? Pero como un poco esperando la aprobación exterior, esperando eso, el beneplácito, y yo creo que ahora ya sabemos que nosotros, por nosotros mismos, podemos hacer que ahí sacar adelante ese talento, que si hay que trabajar, se trabaja. Entonces, yo creo que la autoestima esa que siempre se ha dicho, yo creo que empezamos a creer en nosotros mucho más que antes. Entonces, cuando hay fe, cuando hay cariño, cuando hay corazón en lo que haces, pues se supera casi todo, ¿no?
Y creo que en Galicia ahora hay muchas cosas que están cambiando para bien. E ti, Miriam, que pensas de estes últimos anos? Ademais, en poesía, nos últimos anos houve varias mulleres que gañaron o Premio Nacional de Poesía. Sí, en poesía, os últimos, pode ser os últimos 6 anos, non estou segura das datas, pero tivemos a Pilar Pallarés, a Olga Novo, e máis recentemente Yolanda Castaño e Chus Pato. Iso no Premio Nacional de Poesía. E despois no Premio Nacional Xove tivemos ao Gonzalo Hermo e a Alba Cid. O sexa, non? Eu non me atrevo a colocarme na escena da poesía en galego porque eu son parte da diáspora galega, da migración, só teño un libro en galego, entón eu non me atrevo a decir que eu son parte desta escena, non sei se o sou, non? Sé que a sigo e a sigo dende hai moitos anos porque creo que é moi potente e admiro moitísimo a todas as poetas que foron comenzando nos 80 e que esclataron nos 90, non? Perdonademe polo meu galego, que é unha mezcla de linguas, pero bueno, eu teño estudiado este momento que está a beber a poesía galega dende despois da ditadura, non? Que é alucinante. Eu creo que é normal que agora, porque pode ser que a Chus Pato lle podían haber dado o Premio Nacional no ano 2000 con Emetalá. Entón, quero decir que se está mirando agora, pero se podía ter mirado hai 20 anos, non? Ou 25 anos se podería comenzar a ter mirado. Entón, agora coincide que todo se está xuntando. Pero, bueno, nunca é, como dicen, que nunca é tarde se a dicha é bona, non? E quería preguntarvos tamén, pois precisamente desto que estamos falando, non? De que agora empezan a poñer a mirada en nós ou nós empezamos a confiar en nós mesmos, non? A cultura galega. Gustaríame que fixerades un diagnóstico do sistema cultural dos vosos respectivos ámbitos de como está a situación. Non sei se se pode ser optimista, se hai que ser un pouco así, bueno, prudente, vamos a dicir desta maneira. Ahora se parece empezamos por ti, Aitor, agora, que te ha tocado. Hombre, un diagnóstico... ¿Qué tal está la artesanía? ¿Cómo... Yo te voy a decir, la artesanía creo que está bien y siempre va a estar bien, porque la artesanía nació con nosotros. O sea, el primer palo que tuvo que atar un hombre a una piedra ya era artesanía. Entonces, a mí a veces mi madre me preguntaba, ¿qué tal está la artesanía? Bien. Otra cosa es cómo estamos nosotros y cómo la vivimos nosotros. Yo, por ejemplo, se han hecho leyes de artesanía. Me parece tan ridículo como hacer una ley de la música. De que se pueden hacer leyes del producto manufacturado, de cómo se tiene que etiquetar, de lo que tal, pero una ley de artesanía. A ver, yo pienso que esas cosas se hacen luego para lo que viene después, que son las subvenciones. Entonces yo igual me meto en un zarzal bueno ahora, ¿no? Pero te quiero decir, hay entidades que tienen que cobrar subvenciones, yo todo eso lo entiendo, pero yo, como artesano, no quiero que me den una subvención, quiero que me compren obra. Entiendo que habrá compañeros que tienen otras actividades y está claro que yo no estoy diciendo que eso no sea, pero a la gente que hacemos cosas físicas, lo que necesitamos es que nos apoyen comprando. Entonces la artesanía está viviendo un momento dulce porque yo creo que estamos en un momento en el que todos estamos muy desarraigados, vamos como pollos descabezados, deschapetados, todo se hace muy rápido, nos falta corazón y nos falta emoción. Entonces a mí la gente me dice, Aitor, qué privilegiado eres, te gusta lo que haces ya, pero también puedes hacerlo. Pero nos ven ese contacto con lo que hacemos directo y yo creo que transmitimos esa parte de emociones, la conexión con el material, contigo mismo. Entonces la gente ve eso y se admira y creo que hay mucho de experiencias a talleres de artesanía para empaparse un poco de eso, ¿no? Y está muy bien. Pero luego viene la otra parte, que es, porque ahí claro, cuando salen por la puerta del taller y te dicen suerte con tu proyecto, está bien, pero necesitamos vender para sobrevivir. Yo creo que hace falta esa sensibilidad y hay producto para todos los precios, ¿sabes? Y yo creo, claro,
el poder comprar, pues no todo el mundo igual puede. Yo también hay muchas cosas que hago que no puedo comprar. Pero vamos a ver, cuando alguien apuesta por tu trabajo es cuando se pone el dinero encima de la mesa. Y creo que, bueno, es esperanzador. Yo creo que hay mucha gente... Lo que pasa es que lo que es desesperanzador es la educación. Pero sí, yo creo que hay gente joven con un talento increíble, creo que estamos en la obligación moral y la responsabilidad de darles las oportunidades que tuvimos nosotros y no estamos cultivando para ellos, y que se tienen que encontrar con un panorama, por lo menos, como el que nosotros nos encontramos. Sí. Entonces, ¿cómo está el sector? Pues no lo sé, yo, mis amigos están bien. Lo que sí que te digo es que la gente que comparte esta actividad conmigo, yo les veo sonreír mucho. Miriam, que tal está o ámbito da literatura e en concreto da poesía, non? Que... Sí, bueno, eu non coñezo como é o sistema galego, porque estou fora, pero en xeral eu creo que en termos, claro, en termos económicos é un mundo precario, obviamente, pero es que, bueno, eu teño como... Porque o mundo está montado así sobre o diñeiro, pero non tería por que ser así. Eu non teño tan claro que eu quero que sexa unha cousa que poda venderse. Quero decir, eu quero que sexa para todo o mundo, e non todo o mundo ten cartos, non? Entón, como se chega a un equilibrio no que as persoas que nos dedicamos a isto, que lle dedicamos moitísimas horas, podamos pagar o alugueiro e ao mesmo tempo outras persoas podan ler os poemas, non? Evidentemente os libros de poesía véndense moi pouco, a poesía é un xénero que moi marxinal dentro deste mundo contemporáneo, non aquí, en todo o mundo, é unha cousa xeral. Entón, pois as persoas que o facemos pola vocación, porque é unha vocación moi grande, estamos dispostas a todo por iso. Entón, sí, pois é unha escolla persoal e, por tanto, pois é a miña responsabilidade, non? O fago porque eu quero facelo, pero tamén, cando levas moitos anos, tamén dices, bueno, es que non sei canto podo tirar, non? Do carro quero decir de ir combinando cousas, non? Para ir chegando a fin de mes, estas cousas, non? Que son moi complicadas e que, bueno, que agora se está comenzando a falar. A Yolanda Castaño publicou hai pouco un libro falando diso, non? Pero é complicado, porque eu non estou con esta idea de monetizar. Eu non quero monetizarme, e non quero monetizar o que escribo. Entón, como facemos? Todo ten que estar rexido desta maneira. Non sei se non hai outra maneira. Bueno, non sei. Non sei que pensades vos os dous, eso, sempre falamos moito, non, de precariedade, da cultura, de que a cultura normalmente está moi subvencionada, que non hai... Bueno, que pensades disto? Bueno, eu falo. Sí, a precariedade está aí, é complicadísimo a supervivencia. No caso das escénicas é bastante sangrante en moitas ocasións, e no caso xa do circo ou da danza, que tamén temos unha compañeira, Janet, que tamén levou o Premio Nacional de Danza, pois somos esta parte máis marxinal dentro da escena, ainda que logo temos datos que hai un montón de públicos e que demostran que estamos aí presentes. Pero eu penso que sí que ten que haber, primeiro, formación, que se achegue dende a infancia, ten que haber unha aposta clara por parte dos gobernos, das políticas culturais, ten que haber axudas a estructuras, porque, claro, dentro das artes escénicas hai moitas patas, e unha das patas é a exhibición, e a exhibición implica que veñan os públicos. Os públicos, por un lado, tes que monetizar,
E por outro lado, tes que poder chegar, porque ti fas algo para chegar aos públicos. Ten que haber unha formación tamén de públicos, un traballo importante aí, e unha axuda ás estruturas para que podamos seguir xerando e podamos seguir con tempos, con calidade e podendo comer, porque é importante, e poder pagar as nosas casas, as nosas cousas. Entón, que se deron moitos pasos nos últimos anos, sí, que falta moitísimo. Seguimos con os mesmos orzamentos, xa non de cara ás compañías, de cara, nos traballamos, o grandísimo cliente que temos enfronte é a institución pública, son os concellos, levan con orzamentos apretados, son os que nos contratan, a gran maioría. Ainda que logo nos buscamos outras posibilidades e levamos cos mesmos orzamentos, levan sin subirse, sin incrementarse dende hai moitísimos anos, co cual a vida, a inflación sube, todo sube, pero tes os mesmos orzamentos para programar tantas compañías, tantas... Entón, é unha pescadilla que se morda a cola. Polo tanto, ten que haber algo, unha fórmula para que acompañe a que os artistas pois podan ter certas seguridades, certas garantías de supervivencia, porque ao final estamos xerando cousas para a xente, para que sexa máis feliz, para medrar a cultura, para... Entón, bueno, penso que ten que ir por aí e a formación, incidir moito na formación. Queda moito camiño, pero é importante que dende as políticas culturais se invirta máis tempo, máis cartos, máis enerxías, máis amor tamén polo que todos facemos. Non digo que todo o mundo non participe diso, todos os que están nun posto de poder onde pode dirixir, pero, bueno, sempre se pode facer un pouco máis, porque nós levamos un premio nacional, pero nos costa moito chegar a fin de mes, moito, pero moito. Javier, que estabas aí asentindo mentre falaba sí, Belén. Sí, porque case suliñar todas as palabras que di a compañeira. Feixo agora un análisis, non dicir, o 99,9% igual que o do teatro. Estamos, sobre todo, teatro, as artes escénicas, sobre todo, agora ten un pouquiño de momento dulce. Vou explicar. Vou intentar a ver como me explico. Un dos problemas que entronca moi duro ca cultura é a educación. Moitas veces non podemos diferenciar a educación e a cultura. Sabemos por que se pode consumir menos poesía, por que se lee menos, por que a xente non disfruta das artes escénicas, por non disfruta. Unha base é que os nenos non teñen esa educación desde a base de poder disfrutar eso. E como notas? Notas no sistema educativo. O traballo, temos Noite Bohemia moi grande, temos categorías onde se forma a xente, donde dedicarse a esto, tanto, creo que con circo vai pasar o mesmo, a danza, con todo, dedican moito, cando están nunha edade temprana e queren enfocarse na súa vida, gustalle eso, van dedicar moitísimos tempo, recursos, formación física, formación psicolóxica, e que se chocan directamente contra o sistema que temos de vivenda, o sistema capitalista. Nun instituto, nun colexo, primeiro que han de decir, nin de coña, iso vai ser o paro, enfócate noutros estudios, na túa casa vas a ter un problema grandísimo, pero que faz? Vas a vivir debaixo dun ponte, non vas a ter un apoio estructural que te diga, oye, pues sé actor, non? Se fai circo, escribe, te dedico a cultura, non. O primeiro que va a notar un rapaz é un desarraigo que me están dicindo todos os meus profesores, todo, que vou vivir debaixo dunha ponte. Iso ves un claro cousa que moitas veces o vexo, pasan nos festivais máis grandes de teatro, Mérida e tal. A idade do público é altísima. Na ópera, a idade do público é altísima. A xente xoven non está consumindo, e non é porque non lle gusta, non é porque non lle gusta o circo, non lle gusta ler, é porque primeiro, teñen un desconocemento desde a súa base estructural, non se lles ensina, oye, pues va a haber unha exposición, oye, pues gústame este tipo de arte, non se ensina, a xente que non se ensina desde a base a disfrutar da cultura, cando chega a idade adulta, pues non a consume. Ese problema o temos estructuralmente. Agora, nós vivimos nas artes escénicas, e nós que temos xente moi xoven, un tirón moi grande por as plataformas, vale? Amazon Prime, Netflix, están empezando a tirar de xente xoven porque é o que consume. As novas
Eu sempre digo, a nova cultura, a que os Reels, TikTok e todo eso, ahora a xente xoven liga de dereita a izquierda e ve cultura de arriba para baixo. É o que fan. Tes 5 segundos para que lle guste o vídeo, senón, mándate para arriba, estás... E que pasa? O sistema tira por aí. Ahora están vendo as series de rapazada, que son os que máis consumen ese tipo de contido. Claro, están tirando de actores xoves, porque se ti vas a ver unha serie, queres que o actor de referencia teña 25 anos, 24, e sea guapo e tal. Por iso, en esa franxa de idade están tirando moito. Despois, igualiño que o circo, os orzamentos, a nivel, cando faz unha compañía, intentas moverte, tes unhos orzamentos que son estructurales, non? A túa furgoneta, os seguros, os soldos, as dietas, o mínimo, non? Que eso ha ido subindo coa vida, e que ves que os concellos parece moitas veces que como dices, traballas para a administración pública, sen con os orzamentos de 2000, non? E sobre todo, é duro tener que mendigar, non? É algo que intento... É o peor, non? Parece moitas veces que os santos inocentes, non? Que colles a gorra, vas aí, señor, por favor, contrato o meu espectáculo e tal, por favor, e vou e tal, e parece que sempre hai unha persoa da administración que está co dedo, que pode, e que esa diferencia é que ti ese mes teñas para pagar a factura ou non a teñas, non? Que unha persoa dunha institución pública teña iso. E que a cultura, no sistema que estamos ahora capitalista, pois a mete por un embudo, que é o sistema de subvencións, ABC, intentarla rexir por un sistema estricto de normas, sen ver o produto, a calidade. Tú podes pedir unha subvención dun libro, pero non van a ler o libro. Tú podes pedir unha subvención dun espectáculo e non van a ver o espectáculo. Entón, en eso sí que precarizas, se te fixas, é todo igual no mesmo sector, non hai unha diferencia. O que dixo a compañeira, o extrapolado po teatro é exactamente igual ao 99,9%. Parece moi interesante porque abres un fío que eu tiña aquí tamén apuntado, que é o da cultura no mundo de internet, no mundo das redes sociais, non? En un mundo ultraglobalizado, é dicir, hai perigo de que perdamos a nosa propia identidade, pode ser como se enfrentan eso aos creadores culturais a esa dictadura do algoritmo. Ao final, si, pues parece empezamos por ti, Miriam, agora, e vamos... Como se vive así no tempo das redes? Como se fai cultura? Pois non sei, cada persoa según como... Hai xente que se encontra moi cómoda nas redes porque lle gusta pois esta exposición, esta exhibición, eu que sei, sabes? Calquera pode ter o seu propio show, digamos, non? Pero se non é o teu, pois simplemente pois non estás tanto. Eu, a verdade, non me movo con moita soltura. E o algoritmo me é igual. Non estaré pensando que podo facer para ter seguidores. Non me importan os seguidores, sabes? O seja, eu quero ter lectores, non quero ter seguidores. Xente que o que quere saber é cousas da miña vida persoal, a miña vida persoal non importa, sabes, a miña imaxe física non importa, o que importa é o que escribo. Entón, eu que sei, eu, a verdade, sempre estou que me quedo que me vou, pero ao final tamén é a maneira como non hai, como os medios de comunicación tradicionais foron tamén menguando e cada vez hai menos espazo para a cultura, pois se queres decir, hoxe presentamos este libro, hoxe facemos unha leitura, hoxe facemos este espectáculo, pois como podes facelo? Pois cas redes, ou se non tes que ter un mailing, ou sexa, non hai outras maneiras de mostrar e de chamar ao público. Entón, bueno, ao final estamos ali sen querer estar ali, é complicado. Pero, bueno, va cá a personalidade, eu creo. Aitor, ti estes moita presencia nas redes sociais, pensas que é importante estar? Tampouco. Yo tengo un Instagram. Bueno. Y el Instagram, yo, bueno, pues nada, alguien me enseñó 2 trucos para hacer fotos
Y luego un día me di cuenta que estaba trabajando, aparte estaba pasando un mal rato y tal, y me puse a escribir lo que había estado pensando aquel día, porque en vez de poner una pieza de roble de 30 por 30, no sé qué, pues... Y me sentó tan bien, ¿sabes? O sea, eso escribes, y aunque parece que te lo sacas de ti, lo ves con otra perspectiva, y ya es como, digamos, has hecho una X, eso ya pasa para allí. Entonces yo lo utilizo sobre todo para mí, o sea, cuando ya ha acabado el día, como quien se fuma un cigarro, pues pongo allí 4 fotos, mi texto, pero no con la pretensión de que lo vea, porque lo hago, al final a mí eso no me sirve ni para vender, me puede servir para que alguien me diga, ¿y dónde tienes tu trabajo? Bueno, pues voy poniendo fotos ahí, pero más, luego, claro, fotos personales no pongo nunca, de mi familia menos, ¿sabes? O sea, no, yo no creo que eso... eso lo carga el diablo, ¿sabes? Y bueno, es una página más bien para disfrute. Y sí vas teniendo seguidores, pero al final dices, ¿para qué tengo seguidores? Yo he vendido 2 piezas por Instagram, ¿eh? Y aparte, bueno, ahora esto ha sido un disparate con esto del premium, o sea, hay un montón de seguidores. En mi caso, es un poco, pues sí, ¿qué pasa? Que hoy día nosotros los artesanos estamos como obligados eso, a parecer guapos, a estar, o sea, hay como mucho, y el problema de las redes es que creo que el relato ha superado al trabajo en muchas cosas y tenemos que tener cuidado con eso. Está claro que el cómo vendes las cosas y cómo las presentas es importante, pero no puede ser más importante que lo que haces. E incluso yo hay compañeros de los que me acuerdo más de la persona que hace las cosas que de lo que hace. Y ahí también a mí me chirría algo. Entonces veo que hay como muchas cosas sobreactuadas, mucho relato que supera... Tenemos que tener cuidado de no entrar ahí. Y luego creo que el mal endémico es lo que ellos han estado comentando, que es la educación. Yo me doy cuenta por lo que estudian mis hijas y luego por la gente que viene y se para y tal, la sensibilidad, es que la educación no es solo educación y cultura, la sensibilidad también se educa. O sea, a ver, si no eres buen músico, no serás buen músico, pero puedes aprender a escuchar música. Puedes aprender a ver teatro. Y yo ya me acuerdo que yo hace muchos años, cuando iba al instituto, los que estudiaban teatro eran los frikis del... Sí, pero no lo digo en el sentido mal, era algo como que... ¿Y por qué? O sea, no se enseña a que eso es otra cosa más, ¿sabes? Y a integrarlo dentro de que todo... ¿Yo a qué me dedico? Al circo, al teatro, yo artesano, o sea, pues que sea una profesión más. Entonces creo que las redes no ayudan a eso. Las redes nos están un poco esclavizando. Que pensades, Belén? Interésame sobre todo esta parte tamén de como a cultura se convertiu como en uniforme ao longo do mundo, non? E ao final todos consumimos 4 produtos, todos se vai sendo cada vez máis uniforme, ou polo menos teño esa sensación de que hai como certa uniformidade á hora da práctica e da creación cultural, ou tendese a iso, porque ao final é o que se monetiza. Sí, eu penso que acaba de dar de dicir unha palabra que para min é clave, que as redes para min nos están esclavizando, no caso das escénicas. E hai xente que se lle dá moi ben, que as leva fantásticamente. No noso caso as utilizamos porque de algún xeito te ves como na obriga de publicitarte aí, porque non hai outros circuitos onde os medios de comunicación, que tamén teñen as súas carencias e as súas precariedades, seino, tampouco poden difundir todo o que hai, ou chegan ata onde chegan. Entón é un batiburrillo, cando tes un batiburrillo de cousas. Eu quero pensar que o directo e ao vivo vai a continuar e vai chegar un momento en que cobre novamente a forza que ten o directo. O audiovisual é un xénero maravilloso, donde podes contar cousas fantásticas, pero o directo e a escena e como a lectura, non? E como a artesanía, pois quero pensar, teño esa idea de que chegará, igual non o vivo, pero porque parece que todo vai a máis e que, claro, a xente nova agora é que consulta co chat que ten que facer, sabes, coa IA. Entón, eso é como tremendísimo, pero que eu o vexo en directo e flipo e digo, wow. E, bueno, o espectáculo que acaba de dirixir un dos meus socios, Pablo Reboleiro, con CDG, serie Clopen, trata iso. Está moi enfocado, sí que é certo que ao final captas un montón de xente nova, porque falas na mesma linguaxe que toda esa xente nova. O que creo que temos que facer é falarlles no mesmo idioma a
aos pequenos, aos adolescentes, que é esa gran eiva, para que enganchen co que lles queramos contar e para que ese enganche continúe. Aí creo que é onde temos o grande reto na mocidade e esa formación ten que vir dende a infancia. E, bueno, falarlles de xeito que buscar fórmula, non sei cal, que logremos enganchalos. E logo ser moi fiéis tamén a un mesmo, ao que fai e ao que defende. E non sei, logo, pois a ver o que, porque futuro incerto, momento difícil. Ti que pensas, Javier? Outra vez vou coincidir con Belén. É dicir, entroncamos con ese tema fundamental. Aunque estamos nun mundo digitalizado, todo, as redes han cambiado todo. Vos no ámbito tamén periodístico, vistes que o que era aquel papel, a Voz de Galicia, que o periódico, o xornal que viña a casa, eso non vai volver. Aquí estamos, de feito. Eso non vai volver. Todos esos estamos, moitas veces se usa as redes sociales como método de educación e de información. Moita xente mira e quere se sea influencer, di que é o mellor corrector de labios e pois a xente vai comprar iso. E se ti faz unha noticia, a podes como un post de Instagram, non? Parece que se misturou un pouco o que é o tema de unhas redes sociais onde a xente era para contactar con personas como un medio de comunicación máis, non? Tamén tes publicidade onde podes publicitar. É dizer, moitas veces a línea entre que información, que ocio, está todo misturado, é moi difícil encontrar que información é verdadeira, se podes dar un bulo, se podes tal. Eu creo que, claro, e nós como sectores onde o que queres é chegar co teu espectáculo ou dar un pouco a coñecer o que faz a xente, pois é o método máis directo que podemos xestionar nós, que non tens que chamar aí un periódico que pode ver ou non ou tal, e como chegas a xente, sobre todo a unha franxa de idade que é a mocidade. Eu creo que, non sei, a miña nai con 80 anos non vai a Instagram como a mocidade que chegamos. O que sí que eu vexo é que temos que ter ilusión e brotes verdes. O ser humano creo que é algo que nos define como especie e que lle gusta a cultura e a arte, é intrínseco a nosa especie. É dicir, se ti deixas as nenos e colles todos os nenos, vai ver un neno que fai acrobacias, vai ver un neno que lle gusta lle escribir, vai un que lle pega patadas ao balón e que é mellor que outro, é outro que lle gusta actuar. Eso nace, é intrínseco a xente. Non podes dicir, non, nadie vai facer teatro, nadie vai facer... Non, porque o farán escondidos, as agachadas, pero o van facer, non? Moita da xente que moitas veces se acerca a Noite Boa me decía, cantas veces quise ser actriz, actor e non digo paso. Era o meu soño, non? O soño de moita xente, ser cantante, ser actriz e ser futbolista. E agora con tema das redes sociais, que cando chega toda a rapazada, que é o que máis confundo, como te decía antes, de dereita a esquerda, e moitas veces ves que os ríos é xente actuando, xente que consume contenido. Pero que evidentemente o que di Belén, eu creo que non se pode tampouco cambiar por o directo. E o estamos vendo na música, moito Spotify, pero os concertos se chean. É interesante, porque xa non hai músico. Non hai músico porque, sabes que os temas das bandas sempre, como dicía eu, sempre, iban moi ben, acabaron mal entre eles. Os Beatles iban moi ben, acabaron mal entre eles, sempre en as bandas non sei que faz. Por que? Porque ahora, eu creo que as discográficas é moi fácil para eles solo tratar con unha persoa, non contratar os tal, non teso, é que a monetarización é moi alta. Pons música tal, un artista que chea un estadio, un coliseo, e a monetización é alta. Pero creo que nas nosas, por menos nas artes escénicas, na danza, que a danza ten un público, que pena que non este, moi minoritario. E non creo que sea minoritario porque non haya xente que non lle gusta a danza, é porque a xente descoñece como é a danza. Vale? Porque vis moitísimos nenos e nenas que queren facer danza cos conservatorios e outra vez, sistema educativo, a onde vas, estudia matemáticas, se enxeñeiro, non sei que, dedícate a eso, vas a eso, bum, xa cae todos os números desde abaixo. Pero que velo en directo, igual que ir ao circo, ir ao teatro, ten que ser algo maravilloso. É dicir, non pode ser ir ao teatro de Mérida, ir a ver a Rosalía cheo, 900 personas, o que sentes en directo, ver esas personas cerca, eso non pode ser nunca, e non é igual que velo nunha pantalla. O día que sexa igual na pantalla, os políticos non volverán a facer mítines, e todavía o siguen facendo. Todos sabemos o programa, e podemos verlo en internet, pero aún así siguen facendo mítines en directo. Por qué? Porque sabes que podes captar a xente que o vin en directo e agora lle voto.
Pois teño xa unha última pregunta, a ver que tal, que é que me gustaría que cada un de vos me dixerades a quen lle daríades vos un premio nacional nas vosas respectivas categorías. Deixo-vos aí un segundiño para pensar un pouco, non sei se alguén o ten claro, se xa sabe algún de vos a quen lle daría. Nas nosas categorías. Sí, nas respectivas. Quen debería ser o seguinte premio nacional nas vosas respectivas categorías? Non sei se nos vamos a mollar aí. Eu daríalle un premio nacional que mencionaban antes as familias, polo tesón, polo apoio, por estar, e aos públicos, no noso caso aos públicos, que penso que son os que fan que continúes, que tires e que sigas. E logo non me vou a mollar en quen debería ser o próximo vindeiro Premio Nacional de Circo, pero sí que creo que hai pois xentes tanto a nivel estatal en cidades grandes, nas capitais, pero logo hai que están traballando moito, hai o asociacionismo, penso que é fundamental, logo hai xente que está levando adiante festivais e encontros que visibilizan e que lle dan maior impulso a esta arte, e logo penso que dende o asociacionismo é onde se poden tamén chegar a moitas máis posibilidades. Non quere decir que haxa que darlle un premio porque hai que darlle a base, non? Pero sí que se teña en conta. Digamos que as condicións materiais para que a cultura de base non poida seguir medrando. Efectivamente. O resto tampouco se quere mollar a quen lle darían un premio nacional? A ver, voume mollar un pouco, un pouquiño. Veña. Eu sí que, aparte de todo, tras o bloque del 90%, solo recalcar un pouquiño, é moi importante o que di a compañeira, sen a base do asociacionismo, que moitas veces está sendo o punto de reunión para que moita xente dé ese pequeño paso, decir, pois mira, estamos todos, se queres facer teatro e queres ser actriz, hai escolas de formación, hai xente que lle vai ben, non é todo Mordor o que hai fora de aí, porque senón morremos desde abaixo, córtanos desde os novos actores e actrices. Sen eso non se podía facer, pero hai unha cousa moi curiosa que está pasando en España, e nos, sobre todo en teatro clásico, se daría a varias asociacións, non hai unha en concreto, que desde persoas moi altruistas, recordo a Santiago en Asturias, ao director do Teatro de Segóbriga, que son persoas que, dunha maneira altruista, empezaron a recuperar un poquinho do patrimonio que tiñamos en España. Sabes, en España temos un montón de teatros romanos, pero que, bueno, son arqueológicos, non os toquedes, hai que excavar, hai moitos problemas, e tamén dentro de concellos, e tamén pasa moito en Galicia e pueblos aí por España, que dentre as súas poucas posibilidades son xente altruista que intentan programar, intentan que facer que o seu pequeno concello teña unha cultura de calidade, aunque sean 1000 persoas, 2000 persoas. Estou acordándome do teatro de Román de Casas de Reina, que é un poblicho que debe ter 2000 persoas e ten un teatro romano, non? E desde ali aquelas persoas cunha media de idade altísima, intentan entre eles que ali sea un centro cultural, porque ten un teatro romano e toda a xente da contorna, estamos falando de Extremadura, a España un poquito vaciada ali, se faga eso. E como esa persoa, que é un exemplo, moitas persoas tamén en Galiza, en concellos pequenos, que intentan que o arte non morra e que co seu cariño e o seu amor, e moitas veces desde un poquinho, tamén diría precariedade, pero desde a súa tema amateur intentan que os teatros non morran e recuperan a programación dos seus concellos e dos seus povos, que se fai moito por España e tamén en Galicia. Aitor e Miriam, mollades vos? Pois no meu caso, sabes que en poesía non hai unhos finalistas abertos, non? En circo tampouco, vale, entón como sabíades? De feito, eu me sorprendí agora. Claro, porque non sabes que... Non sabes, non.
que máis estaba ali, non? Entón, eu serei xurado do ano que ven. Próximo, Entón, claro. non podo decir, non podo Claro. decir nada porque iso, sabes, Pásame. as cousas que eu teño na cabeza, pois, pero sí que podería decir persoas que xa non poderán telo porque están mortas, non? Pois penso na Xela Arias por Intempériome, por exemplo, non? Eu lle tería dado o Premio Nacional e tamén penso no José Miguel Ullán, moitos dos seus libros, tamén un poeta que eu lle tería dado o Premio Nacional, por exemplo, non? De moitos que poderían habelo gañado, non? O problema do Premio Nacional é que é uno ao ano, ten que ser o ano que tens o libro, non? Quero decir que hai tantos e tantos e tantas bonísimos poetas que non o teñen gañado, non? Claro. O sexa, E bueno. ti, Aitor, que pensas desto de...? Claro, es que la línea entre los finalistas, bueno, y mismo entre todos cuando el nivel es muy bueno, la línea entre el que gana y sus compañeros es muy fina y es muy subjetiva, porque probablemente si cambiasen de jurado, el ganador sería otro. Entonces, ¿qué implica ganar? Satisfacción personal. Yo, pues eso, este año creo que me tocará estar en el jurado, va a ser un problemón. Sí, porque hay mucha gente con un talento arrollador, con trabajos buenos, entonces, ¿por qué? Pues habrá que, no sé, como, pues yo he tenido, porque no solo basta un buen trabajo, no solo basta una buena trayectoria, es el momento, que la gente que en ese momento a qué está mirando, entonces, no sé, yo no tengo muchos compañeros y no compañeros, gente que no conozco, con unos trabajos impresionantes, no diría eso. Lo que sí que diría es que, y me ha llamado mucho la atención, estar aquí está muy bien, porque es que al final estamos hablando todo el rato de educación y creo que igual, yo me acuerdo, tenía una profesora en COU que era un hueso, la Arteche, bueno, 60 y pico años, pero se pasó todo el año con el proyector de diapositivas debajo del brazo. No abrimos el libro y nos pasamos todo el año viendo diapositivas. Y todavía yo hoy me acuerdo de los nombres de las columnas romanas, y me enseñó a mirar los cuadros, y me enseñó a mirar aquello. Entonces yo quizás habría que abrir una convocatoria de un premio nacional de pedagogía o de enseñanza de las artes, porque yo no sé mirar teatro, hay cosas que no sé ver. A mí una vez me enseñaron una pieza clásica de música, me explicaron cómo iba la pieza y dije, mi madre. Claro, no nos enseñan ni a escuchar música, ni a entender el circo, entender el teatro, la poesía. Yo también son cosas como, y lo de la artesanía, arte, ese eterno debate, ¿no sabes? Entonces yo creo que igual, pues fomentar un pouco a educación. Moi bien. Pois nada, entón eu con isto xa rematamos, agradezos moitos este cachiño e todas as reflexións que nos levamos. Moitísimas gracias por participar neste encontro, de verdade. Pues gracias a ti por invitarnos. A ti, Gracias a ti. un placer. Igualmente. E felices festas. Igualmente, felices festas para todos.